eficaz que de todas as vítimas da represión franquista. Como sabedes, o Partido Socialista sempre foi sensible, a pesar de que en ocasión parece que non transmitimos esa idea, esa imaxe, como sensible a voz das vítimas ao longo do conflito bélico da Guerra Civil. Somos conscientes tamén que durante o período da transición e durante boa parte da democracia que agora vivimos, de alguma maneira forman parte dese pacto de silencio, todo facilitar a chegada do novo régimen democrático como o que vivimos agora, pero que eso efectivamente foi unha gran injusticia, non? Pero, sobre todo, fundamentalmente, que eu creo que é a que máis necesitan os familiares é unha reparación moral, vale? Recoñecer que estas persoas en ningún caso fixeron nada malo, simplemente eran amantes da liberdade, da democracia, da tolerancia, e que simplemente un réxime absolutamente totalitario, intolerante, fascista, pois acabou cas súas vidas porque eran os inimigos a batir por parte deste sistema totalitario, vale? Entonces, somos conscientes de que esa reparación era necesaria e gracias a iso levamos adiante, desapoiar máis iniciativa, e eu creo que é un valor que debemos reivindicar os socialistas, a lei da reparación da memoria histórica.